y como antiguos representantes, de antiguos integrantes del grupo de teatro para presentar la obra de este año. Sí, para un día que vimos, vamos a trabajar otra vez. La obra se llama Maldito Saxo y es una adaptación de Saxo Tenor de Roberto Vidal Bolaño. Rogamos silencio, espero que os guste mucho. Acabo a parella praza e isto volvíase unha romaría de moitísimo navío.
cando chequei, xa se viñera a noite enriba, e xa estaban case todos aquí. As irmás da chonchoniña xogaban a policías e ladróns. Acelera, venen pisando nos estalóns. Dispara ya a roda pianteira. Van, van. Déchese. Dei, pero xa chegándose, cuidado coa curva. Dispara outra vez. Van, van. Lili e Nana practicaban, sen éxito, claro, cos ancos que lles fixéramos nos avións vivos. E bueno, a Sinatra e a Sabrina andaban tonteando un co outro todo o día. Pero chega ata aquí, onde? Que tocas máis que chas corto? Pero dame un biquiño. Serás corto, hombre? Con él non eras tan remigada. Él non me ha besado mirarme. E a pobre de Doña Hortensia balizaba como sempre co vento. Quén sabe de que son os frustrados. E bueno, a teniente o niño, eu chamaba de así polo dada que era mandar. Asexaba todo canto vía. E a señora, eu non a vin chejar, pero xa estaba ali. Ainda non chegou a vos irmás, rapazas? Ainda non. Pois como tarda un pouco máis, temos perder o principio da película. Podemos te dar a vela, Marilín? Si, sí, oh, ainda quere dous rombos, pero a vos venindo aquí xa non vos asusta nada. Que sin acta, como vai o de New York, New York? Pois a música sella case todo, pero a letra non me dón aprendido. Ni sabes o que di. Ti queres calar en inglés, con que soe parecido, basta. Cántolle un pouquinho, Marilín. Non, oxe, mellor non. Cántalle na orella esta, que boa falta lle fai un can que lle lave. Ti te imaginas, os dous na mesma orquesta. Seríamos a bomba, a bomba. Menos gumes, David Bisbal. Eu que quero un home que me saque daqui, pero ben lonxe, a Bilbao, a Madrid. Contigo non pasaría de destelo. Bon, iso xa veremos. Ala, aí como outra vez o carallo. Quitalle eses estancos das mans, que non a destas, vanse matar. La Virgen, e parecía fácil, eh? Está claro que nos donda a nosa altura. Se polo menos servira para que vos crecer o sentido. O que chimera, tío Bandullo. E dalle, mira que lles den forte co conto ese dos ancos. Que pasa? Era que non te meterei tamén o mundo dende arriba? Ai, pois logo ides a viadas. Para ver a vida dende arriba, só fai falta un milagre do apóstolo. E bueno, sabedes o caso que nos fai. E iso, te temos aquí ao lado. E que? Alguma novidade, ademais a do rapaz? Foi sí, unha tipa rara empipándose ali. E quen é? Ai, non sei, pero debe de ter algo co morto. Leva aí o pelo charco de sangue toda a mañá. E dixoche algo? Non, non é moi falambeira. Pero averimos por partes. Que pasou co rapaz? Pois entroulle na tenda su día, e todos sabemos como as gasta. Maldito Saxo. Encontrase ben? Vou tirando. Se precisa algo? Non, non se preocupe, teño todo canto necesito. Quere? Quere? Whisky. Americana? Non creo. Ai, pois logo se non le dará, prefiro as miñas catro rosas. Coñece? A quen? O rapaz. Si, o iso cría. Sabe como foi? Ai, eu sei o mismo que todos, acabo de chejar. Ei, chonchoniña! Vía que mataza, non traballaban en paro. Outro día, pasmón, hoxe xa teño a taberna pechada. Tan cedo. Mantaxes que ten traballar por conta propia. Non hai que os pariu, nin ten sequera o sangue limparo. Como lle vai, Marilín? Pois xa ves, de vez en do que chejaras. A película está piques de comezar, miña. Podemos vela, podemos vela, podemos vela. Silencio, reencontro. Un chío máis e dispara a cama sin fear. Non me vai presentar a súa amiga? Pero se nin sequera así como se chama. Déxeme que adivine. Unha divorciada, con cartos, dando pena, buscando consolo. Ou saben tomar o aire, señora? Un pouco de cara. Faga o que queira, beba canto lle dé a gana. Se quere vomitar, faga. Pero teña moito cuidado de facelo diante dese portal. É a miña casa, e non quixera ter que limpar, ademais do sangue, as figadeiras dunha señoritinga. Non se preocupe. Non lle teña, non lle tome a mal. É unha tema da entrada, pero é moi boa rapaz. Déxese de remedos, Marilín. E vos que? A velas vir. Que facedes que non o tedes todo disposto? Vai a comenzar a fardallar Marlo Brande aquí, todo por facer. Sempre vos dades así dos mortos do barrio, vendo unha película na tele. Cando cadran unha cousa, mal a outra sí, impórtolle. Non, só que non é habitual tanta sinceridade. Aquí a morte non é ninguna novidade, señora. Hai que limpar esta merda. Ai, lixillo e fergones na cociña, xa podedes ter o limpado antes. Xa, pero que como ti non estabas e coa túa nai, pois nunca se sabe. Teño te dito ben de veces que ante unha emerxencia así, entre se dispoñas como se fose. Venen ou van? Transitan. Ai, que me dera a min andar nun coche así. E a min?
son por esas campas, filla. Son ideas, mamá. Dos da pasma. Vese que ellos presta andar con todo día con alas encendidas. Pensé que eran campas. Levo todo día agardando que soy e non dan suado. Debieron se esquecer de avisar o parroquial o San Cristán. Qué cruz. Cada día está máis chocha. Mamá, onde se pensa que está? Aquí estes costumes perdéronse. Pois non de vera. As campas despidieron da vida mellor que as sirenas. O morto non era daqui, muller, por iso non as escoitas. Tocará na súa parroquia, como ten que ser. Xa dicía eu que algo raro pasaba. E como ten unha peste na casa, cando se non se lle da polo de que sigue na aldea, dáselle polo de Rita Hayworth. Epa, nai, chonchoniña, tes que o levar con paciencia. Dese mal non está libre ninguén. Pois se non fora por iso, a dúas horas. Ainda que vella no do rapaz, tiña razón. Debemos de un verdallo. Xa case non dos nosos. Dos nosos? Fose ou non fose un dos nosos, eu tiña de lei. Gustaba da música, como a min, sobre todo do jazz. Sin atrón me demostras. Estou aquí, que quere? Non querías cantar. Pois veña, canta, yo noso amigo morto esa de adiós con el corazón que con el alma no puedo. Pois non podo. Pues non a sei, home, se quere canto ya en inglés. Empecé eu ese giro. Adiós con el corazón que con el alma no puedo. Pois, o certo que non era un mal tipo, E contaba cada conto. O que era? Era un pailán. Para un día que se atreva a dar un pau e deixase matar no intento. Pero que se lle perdían de nós? Cando un home non lle deixan cuspir na chan da súa propia casa, busca un lugar onde poder facelo. E bueno, vese que este era ese sitio para él. E para todos, que se non fose por min, viña cuspir aquí, todo Dios! Frijol Blas, punto redondo. El ojo non! Ai, non sei, eu teño que valerar o depósito que non aguanto máis. Pude ir a tua casa, chonchoniña. Pois claro, e fago conciencia, se non quere que lle sobre metade da noite. A noite acaba se cando se acaba un. Non hai por que chorar o que son. Venga, como vai? Non lle deberíamos deixar beber tanto. E que lle ven pedir? Vos, anda, vide comigo e axúdademe a termar dela. Non vai a ser que se escape pola taza do bate. Sinatra, farías unha cousa por min? Home, pois non sei. Depende. De que? Do que me des a cambio. Eso que che dera foran uns mimiños. Home, por uns mimiños teus fago o que me pidas. Con que o que me pidas, eh? O sea, vale, quero un ramo de flores para ele, grande e dos da tenda. E non me veñas con catro carabes contadas. Pero iso é imposible, ti non ves que está todo pechado. Pois vai e que che abran. Pero que non teño un can. Buscas alguén que os teña e collelos prestados. Pero estás tola, non? Que me queres ver como hai? Sabes o que non te so que hai que ter para me conseguir o que pido? Pois teño máis camoitos. Quen che dera? Demostrarei xo, que é o que queres? Carabéis ou rosas? Calquera cousa menos carabéis. Bueno. Quedei aliviada, debía de ter a vexiga, a piques de estufa. Déxese de lerios, Marilín. E vos, axudade, o que non para cama. Que sabe, Marilín. Iba incluído.
Na escola non aprendeches esas valentías. Non che ensinaron a respetar os teus maiores, monos en rabo. Ensinaronme a respetar as femes de boa planta. Pero eso non é a laza en cousa. Así que non aprendí moi ben a lección, sabe? Hai quen veña a borar os cantos talegos comigo. Pero vos non tedes máquina, chavalas. E non o tiro a un cadeo, que ser máis rápido. Sen máquina non sei nadie neste oficio. Ven comigo, ou prefiro agardarme, señora? Preferiría quedar, non me gustaría espeitearme. Volverei. Ei. É a mí, señora. A petaca. Se segue aquí pacando bola, hen de enseñarlle outra forma de espeitearse. ¡Usted! ¿Encontrase bien? Sí, no se preocupe. ¿Por qué mente? Vese bien que no lo está. Pues sello color. Volveráme en canto de balo. Sería a primera mujer que partiño de la cara a ese desgraciado quedase como unas pastos. Se agarra por alguien que ainda puede tardar. É bello que cambie de esquina. Esa no me alance recomendable. E menos en canto vuelva lanzado. Non desbagatase. Mientras esté con nos, non lle vai pasar nada. O lanzado non é un mal tipo, é un pouco bardallas, pero solamente iso. Tiene unha cousiña quente, un plato de caldo, un pechisquiño de tortilla. Debería tomar algo, e prestaríalle. Esta muller ten unha lámpara tortilla. Increíble, dixito eu, creame. Non é por presumir, pero a miña casa veñen comer médicos, concellados, abogados, todos eles parroquianos de vello. Se calda coñezo o meu marido, case nunca come na casa. Que sabe? Pero de verdad, non fai falta, non necesito nada. Sente aí, ponlle por algo que. Teñame a comida si quere, señora. Si, sí, volta un autobús chamado de sexo. Un autobús? Non, non, un tranvía. Ei, que come a tratar? Marilín, pero non eran coches. Era. Pois aquí é xa con él. Dixo que sei, estarás cangallada. De modo aparello. Ai. E as flores? Quedar na floristería, por pouco me trincan. Vaya chourizo, vai te esquecendo do que te prometín. Por pés tiven que sair, pero déixame descansar un poquinho que salgo agora. Se tratara co lanzado, mellor me guía. Vai. Oh. Que? Non, grazas, non sabe bien demasiado. Importa que vou tes oriños con vostede, ou prefiro estar só? Non, ao contrario. A cidade non é boa, dixo yo eu. Por que fixo iso? O que? Pedirlle a petaca? No. O de defenderme. Non lle dá máis importancia ao de ter. Xa lle dixen antes que, a ver, que o lanzaba non un mal tipo, un pouco bardallas, pero solamente iso. Pega ben. Fíxese de letanca, señora. E o outro, o da televisión. A foto que lle estaba poñendo en facía xustiza. Ele era moitísimo máis guapo. Podo lle facer unha pregunta? Claro. Non a respondas en un que, eh? Que tiñan que ver? Vostede? Como? Tome este poquinho de caldo, señora, devolverá o color. Grazas, pero non debe molestarse. Non se preocupe, tiña yo que calentar os rapazes, non era ninguna molestia. E vostede, Marilín, axúdeme a carretar os baldes de agua para limpar esta porquería. Non, por favor. Por qué? Por favor, non o faga ainda. Mire, señora, nestas catro casas pode que sexamos os mortos de fame, pero somos tan limpos e honrados como que máis. Non vexo porque vou a ter que entrar na miña casa dun brinco por culpa deste raio de sangue. Por favor, deixen un pouco máis. Por qué? Que sentido ten que alguén quere que siga aí esa merda? O miro era meu fillo. Por que non o dixo antes, señora? Non lle deixamos, tonxoriña, non lle deixamos. Non sei que lle dicir. Non diga nada. Sei o que sente. De feito, sei o que senten todos. Se non o dixen antes, foi porque non vin aquí en busca de compaixón. Aquí xa viviu que todos lle queríamos moito, eh? Eu coñecía o ben, e podo lle asegurar que iso que vin na televisión e iso de que foi por culpa das drogas non é certo, non eran cartas o que buscaba. Entón, o que? Pero non o sabe. Non, ainda que xa, a que non importa. O saxo, quería ser músico de jazz, e digo yo unha cousa, eh? Podería telo sido e dos vos. Quería. Ese saxo tenor, como se queren poucas cousas nesta vida, eh? Por que di ese? Hai outro? Para el non. Interrompo unha conversa familiar. Que ves facer aquí? Tamén era meu fillo, usa os teceches. Non podería esquecerme dese nin en a televisión. Como soubeches onde estaba? Supuxe, non? Coñecéndote.
Chamecho a oficina. Quixen ser a primeira en dicircho, pero non estabas. Deronme o recado en tanto que foi posible. Cando chegaches? Hai un pouco no último avión. E víchelo. Vin, xa sei que ti non fixeches. Non puido. Dixeronme que estaba tan desfigurado. A xente fala por falar. Que, non me vas dar un abrazo? Era tan novo. Vos me botar moito de menos, Carmen. Ninguén tanto como a mí. Onde foi? Aí. Deus santo, é como que a ninguén se lle ocorreu limpar esa sangue? Pediñe seu que non o fixera. E por qué? Non sei. Ti deberías estar na casa con todos, velar o seu corpo e despedirte dele. Aquí non faz máis que torturarte. Non podo. Ali só queda o seu corpo mutilado. Nesta praza, ainda se pode respirar o seu alento, compartir lembranzas cos seus amigos ou impedir que bañen con agua seus anos. Pero teu sitio é aquel. A casa está chea de xente que quere verte, darte o pésame. Non insistas, non podo. Necesito saber que pasou, por que o fixo, que sentiu. Falei co comisario. Dispararonlle unha escopeta do 12 a menos dun metro de distancia. A morte debe de ser inmediata. Hai tantas cousas que non entendo. E que máis hai que entender? O noso fillo intentou atacar esa tenda con pistola a man e matárono. Non está todo tan claro. Non atoparon a arma e esta xente coñecía o e di que non eran cartas o que quería, senón ese saxo. E para que ia creer un saxo? Esta xente dera presencia con tal entorpece da labor da policía. Temos que marchar de aquí. Non. Esta xente non é de fiar. Eran amigos dele. Non sei se é sinxenua. O xa amizade non ten demasiado valor en ninguna parte, pero moito menos aquí. Farei o que estea na miña man para descubrir a verdade. Non sería la moi prudente. Que intenta dicirme? Eu enténdome. Senta aquí. Se oíron a miña filla, fa o que di. La virgen, o que se vai montar. Mi mané, no ponxa como se interesante. Que queren? Que veñen buscar aquí. Compaixón, lástima. Foi vostede que... Sí, fun eu que matou o vosso fillo e volvería a facer de se dar o caso. Xa un pouco tarde para iso, non cre? Non se faga simpática con nós, señora. Pero que é tarde e para se preocupar por ele. O seu fillo era un mal bicho e acabou como tiña que acabar. Por favor, este non é ningún momento, ningún lugar para discutir certas cousas. O señor ten razón, Lola. Sei que nada do que diga vai a calmar a súa dor, nin o seu odio hacia mí. Pero quero que saiba que non tiña nada en contra do seu fillo, nin era a miña intención matalo. Era él ou eu. Nos tampouco temos nada en contra súa. Desculpe, meu exmarido. Adoito utilizar o plural con demasiada lixeira. Eu si teño moito en contra súa. Pode que a xustiza dos homens esculpe, pero a dunha nai pode ter claro que non. Entendo, señora. E respeto a súa franqueza. Que respeto nin que? Que se cree para vir aquí a xulgar a ninguén? Con que dereito? A causa do seu fillo estamos envoltos nunha morte que nunca buscamos. Se non se defende, a morta, puido ser miña nai. Abóndase, Lola. Entra na casa e espérame ali. Fai o que te digo. Se non saben ter conta dos fillos, para que os teño? Desculpen a miña filla, está ainda moi afectada por todo o que pasou. Pouco máis les pude contar do que saíu dicen a policía. O rapaz entrou coa pistola na man na tenda e pediume todo o diñeiro da caixa. Deillo. E cando se dirixiu á salida, collín a escopeta e deillo alto. Xirouse coa intención de me disparar. Eu fui máis rápida e a desgracia foi que meu tiro fose mortal. E así foi como pasou todo, señora. A esa distancia, con esa munición, a morte debe de ser inmediata. Vexo que entende de armas. Un pouco, ou se non sobran en ninguna parte. E menos en casa de cada quen. En fin, se queren saber máis como foron as cousas, non viría máis que lles preguntasen a este. Saben máis do que di, sobre todo en canto a pistola. Estou seguro de que alguén lle sacou ao rapaz despois de morto para me comprometer. Pero que di, desgraciada? De que pistola falas, mala pécora? En fin, estou algo cansada e gustaríame deitarme un rato. Sinto moito, créame. Adeus. Podera. O que, señora? Dormir. Xa está ben, Carmen. Podo lle asegurar, sí. Se cala, é por todas as que tiña feito o seu home cando era a policía. Pode lle parar con franqueza. Home, espero que o fa. Non lle vexo absolutamente nada o chollo ese que ten breta. Cala, pois o describir para amolar a outros. Hai nos peores, e ademais, non todos estamos nisto para iso. Peña, non me vai dicir vostede que o fai para facer valer a verdade. A vostede a verdade é o que menos importa de todo. Non intente convencer o contrario. Por que o fai? O que? Dicir o que penso. No, dicir o que sabe. Refírese a do tipo ese. Claro. Que
non sei nada de dizer nada. Pero vai na facer, non? Muller, chamei na para iso e cumprirei coa acordada. Por que? Boa pregunta, sí, señor. Pois a verdade é que non sei. Supoño que por facer mal, por devolverte de saire que ese home tivo aí 2 anos con Don Hortense. Ou pola muller que mataron aquí onte, ou... Antes dixo que morrera. E tamén lle dixen que as veces trabucaba o todo. Pero ben, quere saber por que pago isto, sí ou non? Sí, claro. Pois polo mesmo que vostede, por competencia. A min páganme por facer. Ai, a min tamén, a vostede en metálico, pero a min en especies. Non o esqueza, eh? Nome completo, alcume e retrato, o meu e o dela. Ese é o único pago que quere. Pero miro que fixo desgraciado ese coa súa foto despois de lle prometer publicala. Encontrena o día seguinte aquí, tirada no chan. Pero por que non o contou todo daquela? Non faba preguntas estúpidas. Daquela, ela ainda estaba viva. E demais, nunca escoito falar de algo que lle chaman medo. Sí, pero por que agora non o ten? E quen lle dixo a vostede que non o tivese? Teño mesmo que antes, ou incluso máis. O que pase que agora, fora da vida, que teño que... Nada, antes teño amigos, é un fígado, pero... Era certo na pistola? O que, o de que colleramos nós para comprometer a Xulia. Por suposto que non era certo, nunca existiu tal pistola. Todo iso eran artimañas dela para se proteger da xustiza. Home, é o que mellor sabe facer? Non se deixe enredar, señora. A Xudía coñece moi ben as mañas do oficio. Unha cousa é verse enredado nunha morte sen querelo e outra moi diferente é empapelar todo para contar a verdade ante un xuiz ou a vostedes. Entre matar un rapaz desarmado a un armado ata os dentes, a diferencia é moitísima. Ela coñece moi ben todo isto porque o finado do seu home era pasma. Sempre está aí? Que, miña nai? Esa nai? O que queda dela, señora? Non está ela moi ben da cabeza. Gostaríame coñecela. Se por saber máis cousas, perde o tempo, trabucou todo. Carme, marchemos daqui, isto non ten sentido ningún. Vai te dixe que eres, ou que? A verdade, señora, é que en la que vira algo non o vai lembrar, eh? A ver, igual o lembra, pero daquela maneira. Tanto me ten. Carme, estas cousas non se fan así. Está policía, hai abogados... Quere que chame, señora? Por favor. Mamá, baixe, estes señores queren falar con vostede. Vou. Deixa esta locura, vente para casa, ali onde temos que estar. Vai te dixe que eres, eu estou medo onde estou. Déalle a botella, será máis amable con vostede. Mira. Hola, señora, chamome Carmen. É Hortensia, non agardaba visita, non sei se a roupa que levo será máis aceitada. Si, sí, non se preocupe. Déalle a botella. Tome, é para vostede. Con cuidado, sen que avesa, non me gusta que saiban que bebo. Son vostedes da prensa. Merda, hoxe toca Rita Jaime. Díganlle que sí. Sí, señora. Molesta esa radio? Se lles molesta, pago. Eu sempre a teño encendida, sabe? As veces falan de mí. E sempre fai compañía. Non, non nos molesta, non se preocupe. Para a televisión nin miro. As veces poñen películas antigas e non sei que me dá vergonha, sabe? Na que están a por 11. Nesa non traballou de milagro. Pero ao final os errores ese contrato esa borracha. Que facer fixo ben, todo hai que dicir. Era unha boa artista. Van facer fotos? Tive que arranxar un pouco. Non, non tiñamos pensado facelas. Dime, las busca tu hermana en el fondo del mar? Esa é a escena na que descobre as ollas, non si? Cando se estaba a rodar esta película, él estaba con gran. Cari, sabe o de coa morte nos talóns. Pero bueno, vou apagar a radio, que para falar é mellor estar en silencio. Ei, mamá, pero que fa? Que estamos vendo a película. Eu falando con estes señores. Joder, meu niño, isto é o mellor parte. Non escoitaste desa vosa nai? Está de caladiños, que isto son cousas de maiores. Pensas falarlle do rapaz ou non? Un momento. É como deron conmigo. Porque le veio do cambio de enderezo moi en segredo. Xa sabe, unha estrela ten que ter a súa intimidade. Eu fui unha gran estrela, ou iso creo. Si, sí, nun bar da Coruña. Esta filla miña, que se non se mete comigo non lle vai ben. Eu traballei con grandes como Cary Grant, ou Sinatra, non este, o de My Way. É mellor que o deixes, Carmen, non ves que non sabe o que di. Pero vostedes non veñen falar aquí da miña carreira artística, non si? Veñen polo do rapaz.
Dixéronnos que a única que o viu todo foi vostede. E non lle mentiro. E o que non vin, escoitei. Eles, aínda que viran algo, non lle lo dirían. Por qué? Por medo, señora. A xudía é a viúva dun policía. E aquí, que máis e que menos, todos teñen contas pendentes ca pasma. Pero que queres saber? Todo. Vaime contar, verdad? Depende. De que? Do que estean ou non dispostos a facer por mí. Acabemos dunha vez, tanto quere. Por favor, Xan! Estou farto de escoitar estupideces que nada teñe que ver co que nos interesa. Mire, señor, a xentiña como nos non sempre quere cartos dos homes importantes como a vostede. E menos, a miña idade. Entón, que podemos facer por vostede? Díganos dunha vez o que quere e deixese de historias. Eu só quero unha cousa. Volver a sair nos periódicos, máis nada. Se só é iso, deo por feito. Prométomo. Eu só teño unha palabra, señora. Pois apunte, apunte. Nome completo, alcume e retrato. Mire, un destes, de que a mí me estaba de mover e dicían que tiña un parecido con Rita Hayworth. Non lle mentían, era de guapa. Sabes, nena, os anos foron estragándome. Pero ven, era o seu fillo, non si? Che. A mí ni me vai ni me ve. Pero por moi ruin que foro rapaz, non se mereció unha morte como esa. Pero veñan, veñan, veñan a miña casa. Que non quero falar aquí, diante destes desgraciados. Ui, madre mía, que se vai montar. Que se vai montar. Non debemos deixar que falasen con ela, eh? Por qué? Que pode saber, miña nai, que nos non saibamos? Andaba por aquí, non? Vi uno todo. Pero a ver, todo o que? Sodes parvos ou que? Vería que fomos nós que non curramos para que pillaron demo dos saxos. El quería mercar, tiña pasta. Que pasta? Os 50 talegos que lle pasou a nai para da Sabrina. Pero que estades a dicir? Non entendo nada, quere destolear. Pois está ben claro, a Sabrina quería enganchar o Miro e negocio de Portugal, así que non lle quiso a pasta. Entón el pasou de todo e mercou demo de saxo. Nos dixamos que era un dispensiciar esos cartos. Que se tanto quería o raio de instrumento, que o collese listo. Que non foi así, e o de coller o saxo tiño claro, pero non lle quería dar os cartos a xudía. Ao primeiro que se lle ocorriu iso de roubar foi a él mesmo. Axudado máis que ninguén que por vostede. Encirrou un neno conto de que todos os xudeus son desgraciados. O que como ben se viu, é certo. Pero vai mirar se devolven un non, anda. Bueno, sexa como sexa, nos dixemos de que non tiña o que había que ter, que lle faltaban aqueles. Pero como non, que ele sempre estivo en postos, foi en terra tenda. Estivo ali un casi nada, un dous minutos. Sentímolo rir, e cando nos dimos de conta, estaba ali. Enfruzado no sangue. E a pistola, nada. E a pasta, sei que non a tiña cando chegaron os da pasma. Dilo a nos, dinolo a nos. Que cando íamos pillar, zas, un deles, adiantóuselos. Cabróns! Ei, chonchoniña, non te pases, que aí nos defende. Os defendes están fora. Ou non dan a talla, como a nos. Mira que queres ser rapaz, non? Que un xeito como a calquer outro de ese vale. Si, sí, bueno, o de amolar a un cristián. Poden que nos vinguen a nos eses cartos. Estás satisfeita? Dixenche que non eran de fiar. Xa sabes tanto quería saber. Agora ímonos. Págame caso, señora. E non lle lo tome a mal. Aquí as cousas funcionan así, non é culpa deles. Iso non xustifica nada. Non se preocupe, dona Hortensia, e moitas grazas. Xúrolle que nunca esquecerei o que veño facer por mí. Non me faga mellor do que son, señora. Entre eles e eu non hai ningunha diferencia. Eu non o fixen por vostede e sabe, fíxeno por volver a seguir nos ornais. Lembre, nome completo, alcume e retrato. Saia, perda cuidado. Canta postades a que se aprea con todo o fogo. Teniente, teño moito cuidado. Como vou a insultar a miña nai, parto a cara. Sou algo novo, señora. Nada que non soubese xa. Que sea un xeno incorrigible. E por que dís? Porque crin como unha parda que de verdade era desos seus amigos. E son. E de supoñer que a virilidade do meu fillo quedou suficientemente demostrada, non si? Deixe o Carmen, non vale a pena. Que vos dixen? Largou o meu fillo. A Chonchorín e mais eu vimos de coñecer a verdade agora mesmo, e poleño que vostedes. Ei, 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 Marilín, que aquí cada vez ten o seu que rascar. E se cadra, vostedes, mais corres. Que insinúa a teniente? Insinuar nada, afirmo, moita culpa foi súa por andar pintando a cabeza ao rapaz. Eu só lle dixen que era moi bo. Non se faga parva, díxolle máis. Díxolle que truxera vostedera e que tocara nel non sei que negro famoso. Non, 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 non. O máis que fixen foi dicirlle que un amigo meu afirmaba que con el tocaron a vez Charlie Parker, nada máis. E que máis teu? Entre eu, non? Deixade en paz, ninguén se deixa matar só por iso. Señora, non desfaga caso, queren evitar a súa responsabilidade. A ver, é certo que lle mentín o seu fillo co do saxo, por enredar e por crear unhas ilusións que non tiña. Pero bueno, por un tempo tivo con algo polo que soñar. Eu despois xa non souben dicirlle a verdade. Como ia supoñer que todo isto iba a rematar así? Ata os sonhos dos nenos volvese unha vez pesadelos. Pero vos que saberedes disto.
Non me votei, Hortensia, que me fai máis falta a min que a ti. E xa podía parar máis cos paxaros e menos coa xente, porque mira que armaxe por darle tanto pico. Eu de ti non lles dixen nada. Menudo recibimento. Outra vez! Espera aí! Chuchoniña! Deixa de enredar. Señora, mire, non é por mal, pero nin por justificarme. Pero cando a miseria tanta, pégase a un como as lapas e fai que cada un de nós seja un pouco máis miserable. Se ainda queda en vos algo do que vos unía o meu fillo, non impedes ese charco de sangue ata o que enterremos. Lembrádevos del e do que entre todos lle fixéxedes, polo menos até se intro. Non se preocupe, señora, que dixo ter moeu. Grazas, chonchoniña, sinto terche causado tantas molestias. Estou afeita. Cando queiras, xa. Un momento. E o papá que te que fago? De que fala, rapaz? Do vuelto que me saí no bandullo. Carmen, marchamos de aquí, non te dixes en la outra vez. Aquí xa non pintamos nada. Agarda, estás embarazada? E logo isto que cre que é? Un furúnculo. Iso que ten que ver con nós? Ai, adivinhe. Era do meu fillo? Non, do Espírito Santo, se lhe parece. Toma, aquí tes as flores. E vostede nin caso, eh? Este empreñe será de calqueira. De calqueira menos teu. Xúrolle, señora, era del. É a última vez que che digo, ímonos. Só nos faltaba vernos envoltos nunha navallada. O meu fillo tía era desmozos. Algo así. E queríalo. Veña, señora, con que cree que está falando? El a ti. Quixéramo non, o fillo é del. Pero xa que di, xa que o di, diré yo que hai. O seu miro se preocupaba del mesmo. Iso non é certo. Se poren fora, este xa non estaba aquí. Para que cree que era a pasta que lle pediu? Para o saxo. Nunca che falaba de min? Non facía outra cousa. Que che dicía? De verdade queres sabelo? Si. Sí. Poida que non lle gusto que escoite. Que che dicía de min, rapaz? Sáltame. Tranquila, Carmen, tranquila. Dígate que me solto, non respondo do que poida pasar. Fai o que che di, Carmen. E ti deixa tranquila. Que che dicía de min? Pasei a botella a Marilín e cacou e quizáis é por falta de piste polo que se pon así. Filla de puta, falabache iso? Iso era máis suave. Tamén me dicía que era vostede unha saída que se editaba co primeiro que se lle puña diante. Mentes, el nunca soubo iso. E na que soubera, nunca lle diría ninguén. A min sí. Xa está ben, Carmen. Sabe todo o mundo. E vos, deixade tranquila. Ei, que sea a nosa casa. Se ven, ten que marchar. Ese é un outro. Un sabe que o mundo está cheo de xente ruín, pero negas a cree que sexa tanta ou que estea tan cerca. O máis suave que se me ven a cabeza dicirvos que sodes desprezables. E non solo porque polo que fixeche con meu fillo, sino polo que estáis a facer agora mesmo con nós. Non se poña estupendo, amigo, que todas as partes cocen pavo. Ti non eras o que non quería verse moito nunha navallada? Estabas te disando lear por esa perdida. Xa recuperei a compostura, non te preocupes. Tiñas que volver a facelo tarde ou temprano, non? Estabas perdendo a compostura, non tive máis remedio. Que me volveras a pegar, outra vez, relembroume, ademais de que da eficacia da tua terapia, relembroume quen de verdad eres. E xuroche que nunca entenderei como te puiden querer tanto. Vai, te non quero volver a ver. Non pensarás que se vou dixar só agora. E por que non agora? Xa me dixaches outras veces en que o che pediras. Porque agora, máis que nunca, necesitasme. Necesitámonos. Veña, home, non sexas ridículo. Que podo necesitar de ti? Que me merques unhas botellas? Que quezas a miña cama? Mentre te necesitei para iso, nunca estiveches. E agora, onde vai que outros fan ese traballo por ti? Non o sabías? Se todo o mundo sabe. Mesmo o noso fillo sabía. Eu nunca lle falei mal de ti. Ah, pero que lle falabas? Tiña entendido que non. De todos xeitos, de necesitar a alguén, necesitaría o ele. Pero xa ves, cousas da vida, ele está na casa. Ocupado de ser enredo dunha chea de xente importante que ele nunca lle importou nada. Se non deixases que se che fose das mans, ainda tías contigo. Dixenche máis dunha vez, consentíalo demasiado. E ti que fixeches para poñerlle remedio? Lembrarlle que a vida era dura, que había que saber tragar o orgullo. Xa está ben, Carmen. Fixen o que máis lle podía facer, buscarlle un traballo. Resultou non porque ti lle deixaches. Preguntáchelle se era o que quería. Vais a dar nove, queres? Quen podeos escoller? Ti puideches. Escolleches deixalo tirado na rúa. Ignorar que pese a todo, seguía ser o teu fillo. Calquer cousa, antes de axudar o que fose o que quería ser. Nin tiña talento do bondo para ser bo. É que non quería ser o mellor, só quería ser músico. Deixate te facer a mártir. O noso fillo está morto xa. E ti tens que seguir coa túa vida, se vides o que pasa co tío. Mira, vai. Hai moita xente importante agardándote a que non lle gustaría que che visen comigo. E vostede, Marilín, pásame esa botella, por favor. Non me como le daba razón, señora. Ao final esa desgraciada bótase nos enriba que irá a morou, non? De que desgraciada fala? Da vida. Antes ou despois, ela ten goberno nos nosos pasos. E verá a ser de poñerse, lle. Tome, saúde a cidade con firmeza. Non é tan mala, eh? Se o libra un da con dar tantos peperetes. Solta esa botella, Carmen. Deixe a razoar coa única amizade de verdade que todavía lle queda, señor. Prestará algo. Vostede non se meta. Quietos. Damos unha pareada, Marilín.
non pasa nada. Poderíase borrachar os tancos e non paga pena. Verá, señor. O que me importa, ou me deixa de importar, de todo canto aquí está sucedendo, é de como se dade. Xa non son eu quen decide. Que a señora poida ou non poida botar o grolo de whisky que eu lle estou ofrecendo, non é cousa, nin súa, nin miña, por suposto, nin de ninguén fora dela mesma. Así que se quere votar, vai no votar. E se vostede quere mediar para que isto non sexa así, eu, señor, perdoando, non terei outro remedio que lle impedir. Así que, polo ben de todos, solte esa botella, que? Desculpe, meu ex marido. Está acostumada a mandar, Ainda non asimila que non todos sexamos sumisos. Non se preocupe, hai xente así en todos lados. Non en todas partes. Aquí, sodes o que sodes, e sabes, só con mirarvos a cara. Pero él é outra cousa. Ten contado que dis, Carmen. Por qué? Tes medo que te comprometa. A tua capacidade para o cinismo te está comidable. Mentir, roubar, facer promesas que non se pensa cumplir, todo iso vale. Pero ter unha muller botada a perder e un fillo que se nega a ser un triunfador como a ti, ai non, eso nunca, verdade? Carallo, como se explica a paisana? Ele, me vamos medir o que falar. Pois o mar nombrando este non se queda atrás. A mí non me llames polaco. Polacos son únicamente los que han nacido en Polonia. Pero yo soy 100% norteamericano, nacido y criado en la primera nación del mundo, de la que estoy orgulloso. Así que no vuelvas a llamarme polaco. Conseguiches impresionalos. Vese que non era tan difícil. Por menos diso, hai 4 anos, teria che dado unha boa malleira. Oxe, xa botaches o cupo. E hai 4 anos, nunca fun quen de dicirche. Tiñache demasiado medo. Estás borracha. E que máis ten? Xa non tens nada que ti un a min. Vai, te xa eres libre. Non, mentre sigas aquí. Virás comigo, a forza se preciso. Vaya, vas sumar a tua cadena de infamia ao secuestro. Sóltame. Xa non son maneiras de tratar unha señora, papeles. Dime, xa vello do morto. Que? Volve dicho decir a modiña, sí. Dicía, se ti eras o pai do mío. Son. Pois teño regaliño pa ti, da súa parte. Que significa isto? Lola, subía, a despachar, que vos hai un cliente. Aí tes eses cartos, guaperas. Colles un por un, me toque falte, e compre yo salso a teu fillo. Xa que non o podido ter de vivo, co teña de morto. Quero velo mañan no enterro. Cun lazo tan grande como unha bandeira e cunha nota que meta de lanzao e de papá dun amigo e dun fillo de puta. Tomaches nota, guaperas. Que intentas dicirnos, rapaz? Señora, non me volo a chamar así. Desculpa, non quería ofender. Que intentas dicirnos? Que este chulo de merda estaba enterado de todo e pasou olímpicamente. Perdón, ¿enterado de qué? Poñer en antecedente, señora, o máis sintéticamente posible. Por favor. Cando a Sabrina quedou embarazada, este foi... Miro, foi a pedir axuda a este. E obviamente non ouse, dicindo que non era cousa dele. E que, ainda que fose, nin ia permitir que o seu fillo tivese que ver no aborto legal, nin ter por seu un fillo que podría ser de calquera. O resto xa debe sabelo. A Sabrina non quise aceptalos. Estes puseronse mamóns e picárono. E unha destas dúas alemañas matouno. Unha delas foi ela, non si? Ese conto cara ya pasmo a xente como vostede, pero non este menda. Mire estas mans, son torponas, adoecen do mesmo mal que as perlas. Ademais, viu a altura do mostrador. Ten altura ademais como pa que esta tolleita. Lle dixe tempo a dar, yo miro onde lle digo. Vaya modo, lanzado, non vai hasta que tropeces. E ni se che cura volverme a poñer as mans en riba. Poñer en xa cantas veces, quei? Lanzao, quieta! Escoita, cabrón! Pode que as túas amenazas funcionen con estes, pero non conmigo. Nin a ti, nin a ela. Non sei por que razón mentides todos, pero nada foi como dicides. Ti, ainda podendo. Non lle dispararías a ninguén pola merda de caixa que faz. E moito menos por ese saxo. Es demasiado lista para eso. Ademais, o mire non se tiña que haber feito polas bravas, nin por unha cousa, nin pola outra. Tiña cartos para comprar o saxo. E da merda de caixa sempre dispuso gracias a lechona da túa filla. Iso non é certo. Nunca me sacou un can. Non querí? Ven, dispara. Lola? Por un cariño seu, serías quen de llará a tenda topo. Por un teu non daría nin esta. Os meus son de balde. Se queres voto algún ahora mismo, tiño unha lista de espera moi cumplida. Antes preferiría verme morta. Sóltame! Treme, daste conta! É o noso! Eu non che tiño menos a ti, no mesmo tremo. Foi ela, non si? Claro que foi ela. Non ve con que alegría tira de escopeta. Encargouse esta, porque o seu marido era da pasma. E xa se sabe o que se fan dentro do corpo. Por qué? Non dixen que fose, señor. Nin é preciso. Só queres quitar a verdadeira bazón da tua boca. Xa sabe. Non, esa non, a verdadeira. Non hai outra.
Prométeche que non usaría o que me digas en contra tú ni en contra de ninguén. Non hai nada máis que decir, que os ha dito. Eu creo que sí. Rapaza, se non mudís polas boas, teño que descubrir polas malas. Que fixo o meu fillo mentre estivo dentro da tenda? Saber iso, a él, custoulle a vida. Que lle fai pensar que lle custaría menos a vosté. Por favor, non quero usarla por averiguar polas malas. Non hai nada que descubrir, señora. Eu creo que sí. Mirás comigo a comisaría, rapaza. Non se confunda comigo, señora. Eu non axudaría a pasma nin para molar estas dúas lendis. Vos erades os seus amigos. Ides deixar caso a morte quede sin explicación. Señora, se o rapaz morreu polo que eu penso, sabelo ou non, non aliviarían nada as súas penas. E que era o que nos faltaba, ser agora confidente da policía. Aquí a morte nunca foi moi dada a explicarse. Ven, sacódenos e vais. A morte non ten demasiada explicación en ningures, pero asesinato ten en todas partes. Xan, dites contactos, podes acercar unha investigación. Leve de aquí, revisar máis das cousas non vai axudar a ninguén, e menos a vostede. Non me diga o que teño que facer. É libre de facer o que queira, pero non debería menospreciar o meu consello. Que sabe ti que che pon tanto medo? Non sabe nada, que teria que saber? Pero noso fillo está morto xa. Que importa cal deles foi o que disparou? Xa sei quen foi o que disparou. Non basta con sabelo, hai que poder demostrar. Eu non quero demostrar nada, só quero saber o porqué. Mire, señora, eu estou aquí por dous motivos, non sin estes. Pero eu veño con intencións de que estas dúas cabronas sepa que non son quen de engañarme. E que meu amigo leve mañan con el o saxo. Do primeiro xa me encarguei. E do segundo, vais encargar usted, non sigo a Pérez. Atenda na taberna. Ese saxo non se vende. Cara boca, Lola. Aquí a garda, saca de aquí. Non me diga outra vez o que teño que facer, o podría costarle moi caro. Mais aínda, garde súas chulerías para outro amigo. Non está en condicións de amenazar a ninguén. E menos a min. Teño contactos na policía e sei cousas suficientes de vostede como para crucificalo. E ainda que non os puidese demostrar, creo que os seus amigos non lle gustaría que saíasen. Estás atrapado, non si? Ao final estes trapicheos salpicanos a todos. E por que non, se tamén se beneficiaron deles? Deus santo. Querías arranxar o mundo e nisiquera vas ser capaz de denunciar este crime. De que fala, Marí? Eu que sei, cousas deles. É moi sinxelo. Aquí o señor onde o vedes. Eran dos que lle ia dar a volta a tortilla, sabía de? Cando les mandasen, todo ia ser diferente. Os anares serían xeantes, as camareras estrelas de cine. Este rabalde sería un xardín e eu, por suposto, unha princesa. Cando les mandasen, todo ia ser diferente. E xa mamos. E como? Non vi con canta forza intentou tirar como este de no chan a manaco? Pois é de menos, hoxe en día linda comigo no chan calquera. E máis cando levo dúas copas en riba. O malo é outro. Vese que ainda non tiveron tempo de cambiar. Aquí, lonxe de mellorar as cousas. Empeoran día tras día. Van pouco a pouco. Primeiro están cambiando eles. Tanto e tan a correr. Que custa creer que foron eles os mesmos que nos fixeron creer na perspectiva do futuro mellor hai anos. Non era tan sinxelo como pensábamos. Non me digas. Por iso deixaste tantas cousas atrás. Para simplificar. Agora entendo por que os ananos ainda non creceron. Por que as camareras ainda sen ser estrelas. E por que as borrachas como a min, que nos negamos a ser princesas, vos estorbamos. Somos a conciencia da nosa mentira. Ou do noso fracaso. Ah, chamadas agora. Algún non deixaredes de mentir nunca. Este non é o momento nin o lugar para discutir certas cousas. Pero hai algún. O único que me consola de todo isto é saber que o noso fillo morreu sen saber esa parte de ti. No fondo admiraba, te sabes? Eu creo que lle dolería moito. Non se consola con iso, señora. Seu fillo sabía, puxo nevo tanto. Iso explica moitas cousas. Non explica nada. A tua capacidade para odiar non ten límites, non sei. Para odiar el non. Como foi que te feriu así? Seu fillo, señora. Non era quen de ferir a ninguén con intención. Facía sen decatarse, enredaba coa xente como se fósemos cousas. Eu teríame contentado cunha mirada comprensiva, cunha caricia piadosa, cun mimo. Pero máis que saquen del foi de ignorancia e risos. Busquei os seus bicos durante meses, merquei roupa nova cunha perruquería. Xoguei a ser amable, a lle facer saber o que sentía por él. Mesmo unha vez dixenlle que o desexaba, pero dende aquelas soube que ninguén me tratara nunca con tanto desprezo. Estas mamonadas non van a levar a ningures. Señora, sei que ningún xesto, por xeneroso que fose, vai axudar a calmar a súa dor, pero pode que nos axude ben levar o que queda de noite. Se é tan importante que seu fillo teña ese saxo con él, coño da tenda e leveo, regalo eu. Ese saxo non xa de aquí de ningún. Ti farás o que eu te diga. Esta vez non. Perdón que me metan de non me importa, pero postas as cousas así, só queda unha saída que curiosamente pode moi ben ser a mesma. Marili, direnos pa que os collise él. Moi ben, quedou moi bonito, pero agora xa tanto tempo. Que pensas facer? Vou queimarnos. Un saxo
Non é máis que un ferrancho sen o alento dunha paixón, capaz de lle arrincar esas notas que o fagan inesquecible ou desprezable. Para que Santigalla, coa que miro crío que tocaron a vez Charlie Parker, soe mañá, como Deus manda, en vista de que non se pode nin mercar, nin regalar, o que hai é que roubalo, ou creo que o rapaz lle gustaría. Que va, é unha idea increíble, pero co faga é. Claro, é como tería máis mérito. Xa o digo, amigo, nin regalado, nin comprado, roubado. Entre na casa, mamá. Alguén lle ten que quitar as copetas a tusa. Se alguén se achega, me mato. Carmen, imos daqui, isto vai acabar nunha desgracia. Xa é unha desgracia. Pero antes, quero ver como roubas ese sax. Pode resultar hasta simpático. Se pensas que vou facer iso, que está moito máis tola do que eu pensaba. Por que será que todos os que son con a vostede e tedes tanto aprecio a cordura? É que os ergue cada mañá, pola mañá, cada día, a mesma hora. Ou é que vostede, dicindo que sí a todo que desprezades. O seu fillo aborrecía dela. Quería ser músico nun mundo no que mandan as sirenas. Se é certo que lle teñamos un pouco de aprecio, o menos que podemos facer é rendirlle esta pequena homenaxe. Aí ten o escaparate. Entre e colle o saxo. Faga algo decente na que só sexa por unha vez na súa vida. Se alguén xa chega a él, dispara. Non lle faga caso, que non se vai a atrever. Vostede, polo que se ve, é unha persoa importante. Ai, chinita, sí. Ai, que dame tu amor. Ai, que vente conmigo, chinita, a donde vivo yo. Non cho dices, Senesa. Neste recuncho de eso mundo, cesa polo que cesa todos os días son festa. Non hai nada como vivir na miseria. Oxe, determinaron adiantar a noite de San Xoán. Meu dito meu feito. Quítate do medio, compañeira, que non estou para dar dando voltas. Senesa, son eu. Manola, miña querida amiga Manola. Tomamos a outra. Vale, pero ahora pagas ti que os apaguen a última volta. Pero os dous estamos en un ca, Manola. A última. A penúltima. Un poquinho de seriedade, a ver se conseguimos que nos fíen. ¡Choncho, niña! Vecina Manola, ¿qué queres? Pois, muller, algo para picar. Unhas cunquiñas. Si, sí, son unha tortillinha ou algo. É unhas cunquiñas. Pa que calada, o deixame a min. Acabouse o meu viño, e os ovos. Muller, pero algo tirás por aí. Ide para casa, que vos atuden os vosos homens, se ainda están polo labor. Aquí non hai nada que facer, Manola, marchamos. Senesa, non, sen tomar a última, non nos imos aquí. Choncho, niña, antes non me tratabas así. Volve outro día, trataréite como sempre. Vimos desde outro extremo da cidade, só por TV. Pois xa me vistes. Largo. Vasme deixar a fameada na rúa. Buscade vos outro sitio onde repostar, que hoxe non estamos aquí para moitas festas. Pero, Manola, se é certo que nos dixeron. Mira iso. Demo! Eu! O que? O de que se armou unha gorda no barrio e que a un rapaz tiraron un pistolazo nos miores mesmo na túa porta. Iso é? Que pasa? Aquí non se nos perde nada, Manola. Marchamos. Non, non, espera, espera. Fuches ti, non, chonchoniña. Ríose das enanas e non podeches evitarlo. Ou se cada ríose ese cantante pacotilla que non sabe dar nunha nota no sitio. Pero non. Maridín, que? Matástelo ti, non? Dixoche que América non era como nas películas. Pero non, non. Non vos preocupedes. Dixo que fui a parapléxica esta. Que é xudía? Dixoche algún abrado cabrón do teu marido? Non quero leias, Manola. Pois pode que as teñas se non as saca de aquí. Que? Destapou por aí algunha querida do finado ou algún suorno? Non todos somos tan desgastados como a ti, Manola. Afortunadamente. Se non foses unha tolleita... Coidado co que fai. Vale, vale, pero vais esa escopeta, carga o seu diario. Esta carga in leve. E cal é a diferencia? Non te pases, Manola. Coño, Senesa, veume cantada. Nunca soubeches beber, Manola. Ni ti escoller os teus amigos. Foi por eso polo que morreu o meu fillo, porque sabía o que dixo esta señora. Seu fillo, señora, non morreu polo que sabía, senón polo que fixo. Entrou en outras tendas sin chamar. Oímos a miña nai a mil falar das historias do meu pai e do que xoulle correu facer. Veu rir a miña cara. Esa cara que nunca mirara de frente, da que fuxía. Matalo, señora, non foi o único que de poder lle faría. O que eu quisera e non te lo coñecido nunca, o ser quen de esquecer. Non me vou querer así, rapa. Cada un quere como sabe, ou como pode, pero xa é tarde para ser a mitad por iso. Teño empresa? Non, por que?
Gustaríame que me convidase más cosas. ¿E vostede que é? Ana de Mori. Claro, señora, cartos non temos, pero recursos non nos faltan. Entón, poden agarrarme un momento, o que tarde en arranxar un asunto e despedirme dos amigos. Claro, claro, esperamos. Teño que coller ese saxo, Lola. Entende, non así. É un pedirlo, señora. Unha cousa leva a outra. Porque cada quen paga o que teña que facer. Se dá un paso máis cara, aquí mato. Dios, xa non matas a ninguén máis! E vostede, señora, faga o que teña que facer. Toma, leva yo neno, que durme esta noite con él. Vai denunciarlo, señor. Farei o que estime oportuno. Non se preocupe, non denunciará ninguén. É demasiado cobarde para iso. Ainda queres ser ese neno? Salón, para que? Axudaríache. E canto me queda dele? Señora, non se xa parva. O único que quería era aproveitarse do seu fillo. Non se dá conta? Tía calar, Sinatra, que é un amante. E iso fer? Verá, señora. Aquí o amor fora de certas tolerías como a da Lola é unha cousa que só se coñece polas películas. Se cada má un paspán que a pode quitar unha do barrio, pois, aproveitase. Con el non saio ben, pero xa saíra con outro. Con el a lombo non sairía ben nunca. Debes de estar avisado. É non a quería ferir. Vamos, abrime. De aquí a Porto Gaínda queda un bocacho. Sabe, creo que pesa todo, él quería. Gracias, Rafa. É unha mentira moi fermosa. Señora, a ver se nos encontramos outra vez. Por eso de dar unha volta. Pero peo en coche. Volveré. Que pensa facer agora, señora? Pois non sei, supoño que de sempre. Deixar que o alcohol me siga consumindo un pouco cada día e acalar a saidade con xente como esta. Non ten por qué. Vostede sería quen de facer feliz a calquera. Canto tempo? Unha noite? Unha semana? Quizáis un mes? Podo lle dicir unha cousa? Claro. Mire, esqueza todo isto en canto poida. E na que guarde un bo recordo do seu fillo, como é lógico, non o poña nunha estampiña rodeado de anxos e con cara de pai. A ver, non era un mal tipo, pero estaba, xa me entende, vivo, odiada e amaba coa mesma intensidade coa que apuraba a vida. Un amor aquí e outro alá, un sexo tenor, unha botella, en fin. El, o seu xeito, soubolle facer pronto, medo. Nos todavía non, pero non sei nin mellor nin peor persoa por iso. El sempre se resistiu a vivir con medo. Nos estamos tan afeitos que mesmos pendemos e irradiamos. Conxugamos un único verbo. Eu temo, ti temes, el teme, todos tememos. Vostede non tanto, señora. Créeme que pura apariencia. Antes de que se vaya, gustaría me brindar por vostede. E a saúde de quen? Pois a súa, a miña, a do seu fillo. E por que non? Pois claro, por que non? Ai, amigo, non me xuntado para máis que para unhas botellinhas de whisky barato. Xa sei que é un whisky sen altura da bonda como para calar a dor da túa perna. Pero bueno, tengo alcohol máis que suficiente como para coller na trompa como un piano na túa memoria. E dixo se trata hoxe. Vai por ti, amigo. Vai por ti, fillo. Señora, faise tarde. Dentro de pouco pechará todo. Un momento. Grazas por todo, chonchoniña. Sinto terche causado tantas molestias. Tanto queiro. Imosme. Nin que hubiera matado un porco. O se librou xe, señor. Pero se alguna vez falta da vida quere morrer, xa sabe acabar con el. Piúna, Marilín! Conseguiuno! Milagre! Xa vos dicía eu que todos aprendía co tempo. Pois sí, Marilín, tiña vostede razón. Unha película estupenda. Amaba foi ter que vele para el veneno. Sí, porque ser eran cores. Polo menos, cando va ven en América. Enterrarono sen o saxo, claro. Cando yo fun levar a casa do seu pai, negouse a collelo. Pensei en facelo pola forza, pero claro, o lanzao non estaba, e os demais pasaron.
Logo souben que fora ese home o seu propio pai, quen o tapara todo. O da Sabrina, o da Lola, o dos paparazzi, bueno, todo. Ata onte, en que se viu que o rapaz, o sea, que a muller xa estaba farta da vida e viu buscar a morte, o mesmo lugar onde encontrar o seu fillo había 2 anos. Veu buscar a Lola? Que vao, se ella tenga fecha onde vai, ese día era na mudarse. Viu se ver con ese home, co seu ex marido, para dicirlle que o ia levantar todo. E todo o que? O que me contou? Iso, e máis estouto. Dun era para que yo guardase antes de volver a él. Hai suficiente como para lle facer mal a ese cabrón, Greta. Sí, pero... Pero que? En calquera outro lugar isto hubiese sido noticia de primeira página. En cambio, aquí é algo que sucede todos os días. E sempre teñen probas como esta. Non, pero verá, todo o mundo está ao tanto dos problemas que teñen os políticos, pero a ninguén lle importa. A él vese que sí que lle importa, eh? Que lle importa él non quere dicir que se converta noticia de primeira página. E se dixera que vin a quen a matou, que? Quen foi? Iso sería diferente. Ten prendido o aparello? Sí. E todo o que levo dito está aí dentro diso? Sí. Coa miña voz? Coa súa voz. Deixeme escoitar, eu nunca me escoitei. Outro día, Marilín, non sei se é tarde. Nunca estivo prendido, verdad? Non. Pero por qué? Veña, Marilín, vostede mellor que a min sabe como son estas cousas. Dígame unha cousa, coñeceu todo isto antes? Non. Pois sabe que? Que non perdeu nada. Este podería ser o máis ruin recuncha rabaldeiro de calquera lugar do profundo sur. Sabe do que falo? Non. Dos Estados Unidos de Norteamérica. Coñeceos, non? Nunca estiven ali. Pero saberá como son polas películas. Máis ou menos. Ai, eu recorrinos todos de costa a costa de norte a sur. Cincinnati, Los Ángeles, Chicago, Nova York, San Francisco... Todos. E ali, con menos do que temos que ter as mans, serían que ata de tumbar un presidente se quixeran. Tamén saben facer outras cousas. Sí, señora, pero nos parecemos cada vez menos a eles. No bo e máis no mal. Non é do xornal, verdad? Dios mío, vese que ese home de verdade é importante. Pode devolverme o meu retrato, non? O de Rita Hegel. Sí, claro, eu non o quero para nada. Pero, por que dixo que lle contase todo isto? Podría terse feito co sobre e acabado con hijo xa sen tanta leña. A veces é un gusto lle saber por que lle encargan certos traballos. Isto pode custarlle a vida, sabe, verdad? Ou salvarme. Ten presa. Mentres mellor rematemos mellor, non sei? É un momento, xusto para empenetarme un pouco. Un vaise mellor deste mundo, pois, está un pouco peneque. Así lembrareime todo, cores. Como de un tranvía chamado de sexo que veu vostede en América. Efectivamente. Esa película é en branco. Ah, non, trabucas. Vostede nunca estivo ali. E que ten? Non vou partir a América para saber que ali todas as películas son en cores. Creeríame se lle dixera que este é un dos traballos que máis sinto ter que facer? Ai, se o di por acabar conmigo, a mí non é igual, en que estar aquí xa pouco tiña que rascar. A vida puxo segura, é de algo hai que comer. É tráxico, pero é así. Tráxico? Meña, non me faga rir. As tragedias son cousas de deuses, e a toda esta condenada historia faltalle moitísimo para chegar a tanto. O máis que se pode dicir, pois, é unha desgraza como outra calquera, porque sabe que? É o máis que os seres humanos se nos tende por ter facer. Sinto, pero non me gustan os finais con mensaxe.